Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe temos unha rutina sinxela e eficaz para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Moi boas, benvidos un día máis. Aquí ben acompañado como sempre. Que tal estamos? Ben. Bos días. Hoxe en día a xuventude creo que está máis concienciada con facer deporte. Empezan a meterse 15, 16 anos e empezan a entrar en gimnasios. É certo que as novas tecnoloxías nos reclúen un pouquiño máis na casa, pero os deportes de equipa, rollo, baloncesto, fútbol, isto siguen tendo moito éxito. Eu lembro cando era nova, a xente xogaba o fútbol, o baloncesto era o principal. A bicicleta e andar as carreiras para arriba para baixo, polos prados. Deporte na época dos meus avós supoño que farían moito menos porque ao final os traballos eran moito máis cansados. O que antes a xente non fixera deporte non quere dicir que non estivera en forma. Todo o que era o traballo de campo, o traballo nas casas, que había que lavar a roupa a mao, que había que tender, eso tamén che daba fortaleza, mantiñache en forma. Agora mesmo, como estamos nesta moda healthy, non de estar todos moi saudables, pois sí que moita xente se anota aos gimnasios. Tamén hai moita máis xente que, inda que por moito que se anote, paja, pero ir non van nunca. Temos enerxía xa para empezar o día a tope e imos a comezar como sempre, con mobilidade articular, vale? Comezamos aí co pescozo dibuixando círculos suaves. Eso é. Moi ben. Cambiamos. Entonces, todo ben, non, rapaces? Todo ben. Estamos aí completamente activos para empezar a sesión de hoxe. Moi activos non, que veño de almorzar un pincho de tortilla e estou... Que rico. Imos cos brazos de tortilla, sí, señor. O sea, almorza salado. É unha pregunta, xa que falamos de tortilla, con cebola ou sin cebola? Con cebola. Con cebola siempre. Cambian. Vale, entonces creo que coincidimos todos aquí. Eu tamén son de pro con cebola. Feita ou crudiña? Crudiña. Crudiña. Que se esparrama aí o ovo. Son esparrama. Vamos á cintura. Que empape. Eu tamén. Parece ser que estamos todos de acordo que nos gusta a tortilla e con cebola. Sí. A tortilla, que iso é un debate mundial. A tortilla solo hai unha e ten que ser con cebola e pouco feita. Eso é así. Imos aí, xuntamos as perniñas. Pero bueno, non falemos moito de tortilla porque vai nos entrar a fame en medio da clase. Eu sempre prefiro facer a miña gimnasia, a miña sesión co estómago un pouquiño baleiro, non de todo, pero tampouco cargado porque senón é un pouquiño incómodo. Cambiamos, que é o que lle pasa ahora mismo a Anxo, que está un pouquiño cheo e claro, ao final Non espabila. eu prefiro despois ao acabar, si, como lle meu plátano, poño algunha cousiña máis de proteína e tiramos millas. Ben, pulso nocellos. Outro día falaremos do que solemos almorzar. Parecevos? Parece Sí, Vale. sí, porque a Hacia dúbida de dentro. doce ou salgado, non? Sí, esa Cada un. Importante esa. Ese debate ímolo deixar para a seguinte clase. Veña, vai. Cambiamos de pé. E moi ben, e imos ir agora ao quecemento, vale? O quecemento ímolo a facer na colchoneta, así que precisades dunha colchoneta na casa. Imos alá. Imos a facer 30 segundiños da postura que chamamos o gato can, vale? Que é, como todos sabemos, mar separar as anchuras dos sombreiros, xeoño separar as anchuras das cadeas, e imos aí simulando aí un gato enfadado, levando as vértebras hacia arriba, e miramos o frente, empuxamos o ombligo hacia o chan e volvemos aí, gañando mobilidade da columna, cada un o seu ritmo, acompañamos a mirada, eso é, sacando o cuño hacia fora e hacia dentro. Imos a repetir isto unha vez máis, hacia dentro e hacia fora. Moi ben, unha vez que estamos aquí, o que imos a facer é o que chamamos o Superman, vale? Entón, imos un exercicio de coordinación, imos ir brazo dereito, perna esquerda e viceversa. Collemos aire, soltamos. E cambiamos. E acompañamos a vista a man. Levamos a vista a man e levanto unha perna
e a outra. Imos aí uns 30 segundiños na casa, activando esa zona, traballando a zona lumbar, o glúteo, brazos, pernas e todo o corpiño, pouco a pouco. Imos uns 30 segundiños, 5, 4, 3, 2, 1, vale, moi ben. E agora o que imos a facer é o seguinte, xa que estamos nesta posición, para seguir quentando un pouquiño, para ir activando ese corpo, só vamos a levantar os xeonllos un pouquiño do chan, nada, uns centímetros, e manteño esta posición uns 30 segundos, vale? O traballamos en isométrico, aguantamos aí, activamos todo o corpo, o ombligo hacia dentro cada vez que exhalamos, e activando o core. Eso é. Collemos aire pola nariz e soltamos pola boca. E aguantamos na casiña. Si son 10 segundos, 10, son 15, 15. Xa estamos na conta atrás e iso é estrela. Moi ben, 5, 4, 3, 2, 1, perfecto. Levamos o cubo chan, relaxamos uns segundiños atrás e mentras eles están relaxándose uns segundiños eu explico o que imos a facer hoxe. Hoxe imos a traballar cun pau da vasoira, vale? O pau da vasoira que tedes na casa, nós o que temos aquí unha pica e imos a traballar exercicios de forza. Así que colla a colchoneta, colla o pau da vasoira e imos alá. A Edi teño que falar con el e teñolle que dicir que compre uns paus que pesen un pouquiño máis, cos hai, e para aumentar un pouquiño máis a resistencia. Pois moi ben, unha vez que collamos o pau da vasoira, imos alá, imos a comenzar e imos a facer un agachamento elevando os brazos, vale? Separamos as mans a anchura dos ombreiros, pés separados a anchura das cadeiras, levamos o cuiño hacia atrás e a vez que levamos o cuo hacia atrás, elevamos os brazos e collemos e volvemos á posición inicial, vale? Inhalo, exhalo, elevando os brazos. Collo aire e solto. A medida que vou baixando, levando o cubo hacia atrás, elevo. Eso é, collo. Apreto glúteos e volvo, vale? Solto. Vamos alá. O cubo hacia atrás, miramos que os xeonllos non sobrepasen a punta dos pés, brazos extendidos, elevo. E imos a facer dúas máis, collo aire. E última. Moi ben. E volvemos á posición inicial, relaxamos os ombreiros. Que tal, Estrella? Ben, ben. Vamos tirando aí, estamos traballando todo o corpiño, soltamos, e agora o que imos a facer é imos a facer un paso hacia un lado, como se fora un agachamento lateral, e imos a levar o pau ao frente, como se fixemos un empuxe de peito, vale? Entón, o que vamos a facer é, na posición inicial, pés separados a anchura das cadeiras, vou a colocar o pau aquí, a altura do peito, brazos flexionados, collo aire e solto. E cambio de perna. Flexiono a perniña ca que von hacia ese lado, vale? Imos 10 veces a cada lado. Empuxo. Brazos extendidos ao longo dos ombreiros. Eso é. Flexiono. Xa perdín a conta. Cantas van? Moitas. Moitas. Vale, seguimos. Imos a facer 3 máis a cada lado. Comenzamos ahora a conta, Outra vez. Quédanos 2. E unha última a cada lado. E última. Moi ben. Relaxamos. E agora imos a facer un traballo de equilibrio, vale? Imos a pasar dunha posición e imos a transformar noutra. O que imos a facer é o seguinte, vale? Vou a coller, vou a elevar unha perna e vou a elevar os brazos hacia diante, o sea, hacia arriba. Unha vez que estou aquí, ca perna elevada, vou intentar ir co tronco hacia diante, estendendo a perna de atrás e mantendo nesta posición, vale? A perna que teño apoiada, como vedes, vou me apoñar aquí, para que me vexades, a teño
semiflexionada, vale? Non a teño estendida, semiflexionada, elevo a perna de atrás e intento manter unha liña recta, de acordo? Entón, eu vou me poñer aquí, nesta posición, pés separados a anchura das cadeiras, imos elevar os brazos a medida que vou levantando o xonllo dereito, manteño a perna aí arriba, xonllo flexionado, brazos estendidos. Unha vez que se estón aquí, se estón traballando o equilibrio, collo e bon, inclinando o corpo hacia diante. Eso, moi ben. Elevo a perna atrás, concéntrome nun punto en concreto. Aí. Que raro. Aí aguantamos uns segundiños, seguimos respirando. Collo aire, 3, Trampa. 2, 1. Moi ben, e volvemos á posición inicial. Non foi vale? culpa miña de todo. É difícil. Sabemos que aquí o equilibrio, a ver, costa, No, o sea, costa. a mí seime ben agora, pero tamén podía quedar mal sin problema ningún, vale? Hai veces que estamos distraídos, o que eu recomendo é fixarse nun punto en concreto, de Ou acordo? te distraen, ou che dan con pau. Claro. Entón, imos a facer o mesmo ca outra perna. Colocamos na posición inicial, bon, elevando a perna, flexionando, subo brazos, concéntrome nun punto, collo aire e, bon, estendendo a perna que está flexionada hacia atrás e manteño aí mirada a frente, se pode ser, nun punto en concreto, a perna que está elevada, manteño aí, intento mantela reta arriba, a que está apoiada, semiflexionada, e aguanto aí un segundiño, respiro, 3, 2, 1, e volvemos. Moi ben, moi Fuerte. ben. O equilibrio é meu forte. Quedou Moi ben. demostrado. O equilibrio quedou bastante claro, que todavía non o manexo. E claro, se tes compañeiros que se meten contigo e che dan co pau, pois moito peor. Pero vamos, que sin o pau xa me caera, entón. Encántame ver eses rifirrafes, porque lembrame cando era ben pequena tamén andábamos igual. Sí. Ahora, imos a traballar a zancada, de acordo? Entonces, ahora o que imos a facer é, nesta posición, levo a perna flexionada hacia atrás, estendo o brazo, xonllo hacia atrás, e se levo a perna dereita hacia atrás, torso hacia dereita e volvo a posición inicial, de acordo? Vale. Imos a comezar levando a perna dereita atrás 10 veces e torcendo hacia dereita outras 10 veces. Entonces, pés separados a anchura das cadeiras, collo aire, e aquí xiro. E volvo ao punto inicial, e volvemos. Ben, volvo. Eso é. Seguimos. O xonllo hacia atrás. Mantendo brazos extendidos, e volvemos. Outra vez. E volvo, eso é, unha máis. E imos a cambiar agora de perna, vale? E imos ir hacia outro lado. Dixen 10, pero imos a facer 5 con un lado e 5 con outra, vale? Entón, collemos a mesma posición e imos, levamos a perna hacia atrás, xonllo chan e torso. E volvo. Volvemos a facer o mesmo. E xiro o tronco hacia o lado izquierdo e volvemos, vale? Imos alá, flexiono e facemos ese exercicio de rotación e volvo. De novo. Moi ben. E unha última. Moi ben, e volvemos. A ver, o equilibrio en certa maneira non debería de dárseme mal, pero tampouco penses que non estiven que apretar e que manterme tamén. O equilibrio con pau non puido ir peor. que é verdade, non di pé con bola. Pero bueno, todo se andará. Moi ben, e imos xa co último exercicio, vale? Ora si imos a traballar na colchoneta e tamén co pau. Entón, ora, imos a estirar a colchoneta. Imos a colocar o pau en fronte, o mesmo, mira, ímolo a colocar aquí, vale? No extremo da colchoneta e nos ímonos a colocar, para que non se nos escape o pau, ímos a colocar un poquinho máis atrás. Este exercicio é o exercicio da táboa, pero a diferencia
de outras veces. Ora, añadimos este elemento, manteño esta posición e o que van a facer, chicos, é toco. Toco, vale? Tocamos o pau, intercambiando. 1, 2, 3, mantendo a posición, vale? Vixiamos que esa pelvis non vai hacia baixo, o cu non este apuntando hacia arriba. E, se nos costa moito así, tamén podémoslo facer así, vale? Toco, toco, de acordo? Entón, ímonos preparando na casa, 30 últimos segundiños, estiramos as pernas, collemos aire e imos alá, va, tocando, eso é, eso. Eso. Ombligo hacia dentro. Mirad como fai a estrella, que está cos antebrazos apoyados. Eso é. Últimos segundiños. 3, 2, 1. Vale, moi ben, levamos o cuño hacia atrás e imos a pasar xa en breves os estiramientos. Relaxo aí. Hoxe estou moi contenta porque fixen a táboa aos 30 segundos. Ai, hoxe xa non durmo. Uf, que maravilla, estou encantada comigo. Moi ben, unha vez que xa estamos aquí, imos a pasar os estiramientos, deixamos o pau xa a un lado e levamos ahora a perna flexionada hacia adiante. Traballamos aí a zona do glúteo. Moi ben, abrimos aí ben o peito e manteño aí estirando. Que tal a clase, chicos? Ben. Ben, diferente, un poquinho diferente, verdad? Co pau? Estuvo ben. Pero está ben tamén. Imos a cambiar de perna. Abrimos ben o peito. Estiramos a zona aí do glúteo. Eso é, mantemos aí. Aguantamos aí uns segundiños. Eso é. Perfecto, aguanto. Últimos segundos. Moi ben, e xa con esta perna xa que teño aquí, bon a flexionar, levo a planta do pé debaixo do xeonllo e levanto o xeonllo de atrás e estiramos aquí esta zona e máis zona do glúteo, de isquios e de aductores. Aguantamos aí. Tamén tiramos dos cuádriceps de atrás. Eso é. Abrindo aí uns segundiños. Cambiamos hora de perna. Eso é. Elevamos o xeonllo de atrás. Facemos aí ese estiramento. Eso, aguantamos aí uns segundos. Moi ben. Collemos aire, soltamos. Perfecto, e imos ir despaciño cara arriba. Subimos. Vale. Ahora separamos as pernas, collemos arriba aire, cos brazos e doblamos dende a cintura. Soltando, relaxamos a zona lumbar, estiramos aí os isquios e imos hacia un lado, aguanto aí, uns segundos, xa estamos rematando a clase, xa non queda nada. Cambiamos de lado, aguanto aí uns últimos segundos. Moi ben, imos terminando, imos subindo pouquiño a pouco. Excelente traballo, xentiña. Moitísimas gracias por estar aí sempre con nós. Damos por finalizado unha clase aquí máis en pulso activo e lembra manter sempre o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, vale? Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí señor, un día máis, campións. Eso.